Un total de 36 establecementos xa se adheriron ao Pequetroula, que dará comezo na Pobra este sábado. O Concello emitirá uns bonos que dan acceso a unha serie de actividades infantís programadas durante as fins de semana. As actividades van a ser os sábados de 11:30 a 2 e de 5:30 a 9 pola tarde e despois os domingos de 12 a 2:30. As actividades, como ben comentou Charo, pois son desde proxeccións de cine, obradoiros divertidos e creativos coas monitoras que van estar atendendo aos nenos e nenas, obradoiros de iniciación á maxia, ciencia divertida, parkour ou contacontos, dependendo das idades, dos nenos que participen. Os interesados en asistir poderán mercar os bonos para canxealos posteriormente nos establecementos participantes, que van dende comercios, perruquerías e locais hostaleiros ata establecementos de alimentación. Con ese bono eu vou recuperar eses cartos comprando en calquera establecemento da localidade que forme parte desta campaña. Entonces, un compromiso co comercio local nos leva a disfrutar de actividades moi dinámicas para os mozos e mozas, para os nenos e nenas e, ademais, para axuda a conciliar as familias. Todos os sábados e domingos, daqui ao 18 de decembro. O prezo dos bonos varía entre os 7 e 15 euros en función do tempo de asistencia e contempla bonificacións para segundos irmáns, sendo gratuito a partir do terceiro. Poderán adquirirse a partir deste xoves na web do Deanshop ou na oficina de turismo. Na páxina web de Deanshop estará aberta unha ventana da que a partir se podría comprar estes bonos para utilizar logo no Pequetroula e descontar nos comercios adheridos á campaña. A Asociación de Empresarios da Pobra pon a disposición da Oficina de Turismo un TPV para que se podan facer as compras dos tickets alí. E, importante decir, creo tamén que non ten por que ser xente da Pobra, senón xente de calquer municipio, de Boiro, de Ribeira, de calquera sitio.